Bueno, boas noites entón a todas e a todos. En primeiro lugar, quero dar as grazas de todo o corazón aos miles de galegos e galegas que hoxe deron o voto ao Bloque Nacionalista Galego. En segundo lugar, mil grazas tamén aos afiliados, afiliadas, amigos e amigas do Bloque Nacionalista Galego, a quen teño que decir que fixéchedes un gran traballo do que debedes sentirvos orgullosos e orgullosas. E permitídeme que tamén vaya a personificar hoxe ese traballo na persoa da nosa xefa de campaña, Montse Prado. E grazas, como non, a candidatos, como non, aos candidatos e candidatas do Bloque Nacionalista Galego ao Congreso e ao Senado, que nes exerceron con dignidade a súa responsabilidade nesta campaña electoral. E foi grazas a ese magnífico traballo polo que hoxe podemos celebrar que o Bloque Nacionalista Galego estará no Congreso dos Deputados. Galiza terá voz no Congreso, a maioría social de Galiza tamén. E eu sei que con nós tamén se han alegrar galegos e galegas que hoxe non nos votaron. Resistimos o avance da dereita. E quero decir a todos os galegos e as galegas que o Bloque Nacionalista Galego cumprirá a súa palabra punto por punto. Os nosos deputados traballarán neste contexto de problemas, de dificultades para moitas persoas, traballarán por Galiza, traballarán pola democracia, traballarán polo cambio da política económica da dereita e traballarán polos dereitos das persoas, dende os salariais, a sanidade pública, o ensino, etc., etc. Os deputados do Bloque Nacionalista Galego traballarán do lado dos que padecen a crise, farán frente a quenes a causan, farán frente á dereita. Por lo tanto, moitas grazas pola confianza que nos dades. O Bloque Nacionalista Galego non fallará. Traballaremos por un cambio de rumbo. Estaremos do lado do pobo e non do dos banqueiros. Empuxaremos a favor dunha saída galega e social á crise. Amigas e amigos, podedes sentir orgullo polo traballo feito. Moito ánimo, moitas grazas, boas noites a todos e a todas. Moitas grazas.